As crisis, para xestionalas, só hai dúas formas de facelo, ou se avanza ou se retrocede. E nós estamos demostrando con feitos que podemos sair da crisis e avanzar. Avanzar reforzando, por exemplo, o patrimonio común que representa o estado de benestar e non recortando como ocurriu baixo o goberno da dereita. Que no novo marco laboral os convenios prorrogaránse ata que sexan sustituídos por outros novos sen ningún tipo de límite temporal. Incrementaránse, ademais, todas as sancións por contratación irregular. Potenciarase tamén a formación para traballadores e traballadoras, que é tan esencial. Han participado sindicatos, empresarios e goberno, ao contrario que na que está todavía vigente neste momento, que é do Partido Popular, que foi por decreto, por maioría absoluta, sin contar con naide. Entonces, pedimos ás demais fuerzas que apoyen esta reforma, porque se non se aproba esta reforma, lógicamente vai quedar en vigencia que estaba.